Antes de que se me esqueza, vamos a aceptar a emenda do PSDG e vamos a aceptar como engade os puntos 2, 3 e 4 do BNG. A pesar de que debatimos moito sobre os asuntos, moitas veces o que hai é un diálogo de xordos, porque non se contesta, porque non se quere contestar. Había unha cuestión tan concreta como decir, vamos a poder ter acceso a esos expedentes. Seguro. Bien, pois a ver si propoñemos... Sí, a ver si hacer. Vostedes falaba de apoyaron contundentemente o proxecto. Eso me recorda, non sei quen dixo a frase, pero tamén vou citar. Estamos ao borde do precipicio e que dar un paso ao frente. Non se trata só de apoyar contundentemente, a veces é de non apoyar contundentemente un proxecto que vai abocado ao fracaso. Eso non o decía a oposición. A xente que entendía do sector xa decía, e vostede teno que reconocer, se non ven aquí nada máis que a facer culicanismo. Mire, o proxecto, aos sete meses estaba en causa de disolución, por unha cousa moi clara. Mire, para poder ser viable, teño explicado aquí máis dunha vez, para poder ser viable, unha fábrica destas características con 80 traballadores tiña que ter unha produción moi elevada de leite, verdad? Verdad que sí? Bien. E mentras non acadase ese umbral, tiña que ter un plan financiero para sostén. Porque vostede decía que había leite. Mire, o leite empezou a escasear cando se lle deixou de pagar o leite aos gandeiros. E os gandeiros non poden vender leite se non se lles paga, porque viven ao día. Entende? Estamos falando de xente que sabe, que coñece o sector, que xo decía dentro do principio. Tiña un fallo de raíz o propio proxecto. En sete meses, un proxecto ben plantexado non está en caso de disolución, señora Pacín. Entende? Vostede, sexa sincero, ven aquí a falar de argumentos. Entende? Non se pode decir, el Partido Popular son os máis interesados en esclarecer. Vostedes xa saben o que pasaron, non necesitan esclarecer nada. Se vostedes, o digo que necesitan é compartir cos demais. Compartir a información cos demais. Vostedes teñen toda a información. Por tanto, neste diálogo de xordos, me quedo con o dix que vamos ter acceso aos expedientes. Non sei cando. Eu tamén, cando aquí se falou da intención ou da non intención, eu tampouco os teño por panos. Non duvido da súa inteligencia. Eu creo que o señor Feijóo é un home inteligente. Está cumprindo moi ben con seu plan, que é desertizar o rural. Está facendo moi ben. Parabéns, señor Feijóo, pola súa xestión no medio rural e parabéns pola súa xestión do proxecto Estrela para o Rural que foi Alimentos Lácteos. Este fiasco histórico do que vostede foi o principal responsable. Parabéns, señor Feijóo.